Semana de duelos directos na terceira Real Federación. O Boiro vivirá unha batalla pola permanencia no campo do Atlético Arteixo e o Noia recibirá a un Alondras en fase de ascenso. Na preferente, o Cidade de Ribeira xogará a domicilio ante o Pol. Quedan 8 partidos na fase regular da terceira Real Federación e en Boiro ben saben que serán como 8 finais. A primeira delas xogarán a fora da casa ante un dos seus rivais directos. Os de Tizón visitan o campo dun Atlético Arteixo o que igualan en puntos. Levan 4 partidos invictos, sumando 2 vitorias consecutivas que sacaron de descenso. O Boiro terá así unha oportunidade de ouro para resarcirse do partido de ida no que caeron en Barraña cun duro 1-6. Buscarán a vitoria ante un equipo tan necesitado de punto como eles. Pola súa banda, o Club de Fútbol Noia buscará no Julio Mato superar dunha vez a barreira dos 40 puntos para poder dar por sentada a permanencia. Terán que facelo ante o Alondras, equipo que marca a entrada aos postos de fase de ascenso con 45 puntos. Os visitantes chegan nun momento inmellorable, con 15 puntos dos últimos 15 e dispostos a superar os brancos para seguir escalando posicións. Os de Iván Carril, a 6 puntos do playoff, buscan agora afastar as fantasmas do descenso e poder certificar un ano máis na terceira Real Federación. E un dos equipos que soña tamén con estar o ano que ven nesta liga é o Cidade de Ribeira. Eles fano dende a preferente en unha situación impensable a principio de temporada. Aquí tamén quedan 8 partidos e cada un deles vivirase tamén como unha final. A deste domingo será a domicilio no feudo da SD Pol, novenos clasificados con 36 puntos. Os locais teñen a salvación case asegurada cunha marche de 14 puntos sobre o descenso, pero non por iso será un encontro doado. Os ribeirenses chegan despois de conseguir unha vitoria de mérito ante os Santirso, rivais directos pola fase de ascenso. O acceso a estes playoffs de promoción tómase aínda como un soño en Ribeira, pero a terceira posición e os 46 puntos sumados ata o momento fan que o soño se vaya convertindo pouco a pouco en realidade.